Teñen as presas cheas de todo, según a como vai o día, cotice a luz, entonces teñen as cheas de todo, e cando ves que poden baixar, tírana. Por exemplo, o tema das presas é un dos aspectos máis relevantes, como cambia a salinidade, como cambia a dinámica dos sedimentos. Eso é o que máis nos afecta, porque a salinidade da auga chove, pero que che boten toda esa auga doce pola ría abaixo, e máis despois que cadra que sempre a botan ca baixa mar, hombre, que se a botaran enchendo a marea, pois veñen e a auga salada ven da baixo, entonces ca auga dulce vai se remesendo e listo, pero que se a botan ca marea baixa, arrastra todo o que leva. O único que teñen que facer é cumplir un protocolo para a seguridade da presa. Non está contemplado os efectos que hai sobre o medio ambiente. Pero digo vos máis, ni siquiera sobre as persoas.